temidas e admiradas, as súas naves conquistaron mares e océanos. Os seus deuses e mitos seguen a cativar a nosa imaginación. Descubre moito máis cunha historia de guerras e alianzas, de tesouros e lendas, de travesías imposibles e rituais fascinantes. Achégate unha cultura de viaxeiros infatigables, de comerciantes e audaces exploradores. Unha das maiores exposicións en España sobre unha civilización que mudou o seu tempo. Máis dun 100 de pezas históricas únicas, moitas delas por primeira vez en España, chegadas de Suecia, Dinamarca e Francia. Unha vida vikinga. Unha viaxe de 1000 anos ao pasado. A partir de xullo na Cidade da Cultura.